Sí, ben, moi bo día. Vigo e a súa área sanitaria padecemos dende hai xa demasiados anos a anomalía de termos unha sanidade a dúas velocidades como consecuencia do concerto singular hoxe contrato de prestación de servizos que permite a privatización dunha parte importante da atención sanitaria na nosa área sanitaria en favor de Povisa. No? As 113.000 persoas, delas moitas miles da cidade de Vigo, padecen unha doble velocidade sanitaria que está caracterizada porque non se garante as mesmas prestacións asistenciais, non se garante a mesma dotación de persoal, non se garanten, por tanto, as mesmas ratios que as que hoxe se aplican nunha rede sanitaria pública a pesar de estar recortada e infradotada. E a esa situación xeral, a esa situación marco, agora se engade a enorme preocupación que suscita as declaracións que veñen de poñer negro sobre branco, que veñen de evidenciar algo que todas e todos sabíamos, ¿no? Que as empresas privadas fan coa sanidade da saúde un negocio para elas e para eles. ¿No? As declaracións do CEO demitido do Grupo Rivera Salud o único que amosan é como para este grupo empresarial o que menos importa é a saúde das persoas e o que máis e o que debe prevalecer sempre é a súa conta de resultados. Isto nun cadro de situación que tamén está definido pola total opacidade coa que o Sergas, coa que a Xunta do Partido Popular mantén esta situación anómala, este concerto singular con Povisa, negándose reiteradamente a atender as demandas do BNG de realizar unha auditoría a fondo a respecto de como se están a empregar os inxentes recursos públicos, millóns e millóns de euros da sanidade pública que van parar aos petos dos propietarios privados de Povisa. Non se quere transparentar que é o que sucede, a pesar de que hai indicios evidentes de que hai unha xestión que non favorece a atención sanitaria e de que se poden estar a drenar recursos públicos mesmo para seguir a soster a actividade privada deste centro médico. E é por iso que o BNG xa anunciamos no seu momento, en canto se coñeceron estas declaracións do CEO de Rivera Salud, que é necesario unha resposta enérxica, unha resposta firme por parte da Consellería de Sanidade, porén, o que temos lamentado nestes últimos días é ver como a Consellería de Sanidade o que fixo foi exercer de valedora, de defensora de Povisa, negando a maior, sin tan sequera iniciar a máis mínima investigación, un proceso que transparente a xestión, xa digo, dun hospital que é a referencia para 113.000 persoas da área sanitaria de Vigo. E por iso, dende o BNG, insistimos en que Vigo, en que a súa área merece unha atención sanitaria 100% pública e por iso, nas emendas que o BNG registrou os orzamentos da Xunta do vendeiro ano, incorporamos máis unha vez unha partida destinada a absorber na rede pública este centro médico para que toda a ciudadanía teña acceso a un hospital de referencia que este baixo xestión pública para que deixen de facer negocio coa saúde de todas e de todos. Moi bo día a todos e a todas, moitísimas grazas por estar hoxe aquí precisamente para defender o dereito de todas as persoas da área sanitaria de Vigo a ter garantizada unha atención dentro da rede pública que garantice que a súa atención sanitaria, que a súa vida está por riba do negocio. Pero lamentablemente o que vemos é como na área sanitaria de Vigo hai máis de 100.000 persoas que dependen precisamente de Povisa, que forma parte dese grupo do que coñecemos recentemente unhas declaracións onde se confirmaba o que levamos dito durante moito tempo, que cando a sanidade se convirte nun negocio, as empresas que a xestionan non ven a pacientes, sino que o que están vendo son a clientes. E despois das declaracións que coñecimos, desas manifestacións que coñecimos do CEO do Grupo de Rivera, pois o que nos preguntamos e a pregunta que temos que facerlle ao señor Rueda é se realmente pode garantizar que a atención sanitaria de todas as persoas que están en Povisa non está condicionada por esas mismas prácticas. E realmente o señor Rueda pode garantizar que a vida das persoas, que a súa saúde está por riba do negocio. Evidentemente, sabemos como funciona a sanidade privada e desde o BNG o que nos interesa é que as persoas da área sanitaria de Vigo teñan garantizada unha atención sanitaria na rede pública e unha atención sanitaria de calidade. E nese sentido, vamos a levar toda unha serie de propostas ao Parlamento para defender o dereito á saúde das persoas. A primeira cuestión que imos a solicitar é que haxa transparencia. O que non pode ser é que haxa un contrato con Povisa que é un segredo de Estado, que non se nos permite acceder e coñecer cales son as condicións dese contrato. Polo tanto, o que lle pedimos ao Goberno do Partido Popular é transparencia e que se faga público ese contrato. O que non pode ser é que haxa oscurantismo cando estamos falando, ademais, de que ese contrato son aproximadamente 100 millóns de euros. E, evidentemente, se alguén oculta o contrato,
é porque ten algo que esconder, e nós o que creemos é que ten que haber transparencia. A segunda cuestión que imos a propoñer é que haxa unha auditoría externa para analizar como está funcionando Povisa. Unha auditoría na que nos clarifiquen se as prácticas que estamos vendo que se denunciaron en Torrejón tamén se están producindo na atención sanitaria que se realiza en Povisa. Prácticas na que víamos como se declinaban a atención de pacientes porque non eran rentables ou como se incrementaban as listas de espera de maneira artificial para que ese grupo empresarial gañe máis. Pero tamén queremos unha auditoría para que se clarifique cal é a calidade asistencial deste centro, porque queremos saber cal é a ratio entre pacientes e profesionais, e queremos saber tamén cales son os gastos a maiores que está asumindo a Xunta de Galiza e canto significa isto no erario público, porque estamos falando que hai gastos como poden ser os de farmacias, listas de espera, prótesis que os está asumindo a propia administración, e creemos, polo tanto, que nesa auditoría tamén se deben de aclarar todas as cuestións que teñen que ver co funcionamento de Povisa. E finalmente, a terceira proposta que nos realizamos é que a cidadanía da área sanitaria de Vigo ten dereito a que a súa atención se garantice 100% no ámbito público. E para iso a Xunta de Galiza ten que dar pasos, e entre eses pasos está poder comprar este hospital de Povisa e incorporalo á rede pública e garantizar que todas as persoas desta área sanitaria van a ter unha atención sanitaria de calidade e nas mesmas condicións. Trátase, en definitiva, de defender o dereito á saúde das persoas por riba do negocio, e trátase de que haxa transparencia nunha cuestión tan importante como é a xestión deste hospital, que hai que lembrar que é o concerto máis caro de todo o Estado e que ademais se produce nun área sanitaria na que xa sufrimos outro tipo de experimentos non privatizadores, como foi a construción do Hospital Álvaro Cunqueiro, que significa que estamos pagando un sobrecuste de 470 millóns de euros por un hospital máis pequenos, con menos servizos e con menos camas do que estaba previsto. Por lo tanto, creo que frente a todos estos anos onde o Goberno do Partido Popular aplicou políticas neoliberais, políticas de privatización da sanidade que poñen o negocio por riba do dereito á saúde, creo que estamos nun momento no que o que se debe de impor é o sentido común de defender a sanidade pública como a única que nos garantiza que vamos a ter unha atención de calidade cando a necesitemos, a única que nos garantiza que se trate as persoas como pacientes e non como clientes, e a única que nos garantiza que vayamos a ser iguais ante a enfermidade. Creo que nesta dirección, todo o que leva pasando durante estas semanas o que fai é confirmar as denuncias que nos vimos facendo, e sobre todo pon o foco na necesidade de que na área sanitaria de Vigo se garantice un 100% de atención na rede pública a toda a poboación.